Ao final, cando estás tocando, xa intentas entrar noutra dimensión. O dúo formado por Gloria Pavía e Rafa Morales. Non sabemos, temos unhas contricantes moi boas, a verdade. Son moi boas. Carabela! Estamos empezando a poñernos un poquinho nerviosas, pero moi contentas, hai moi bo ambiente. Cinta adhesiva! O meu eco trae a textura da distancia e marcha outra vez. A miña frialdade escoa por entre as fendas da noite e é ruidosa. Como grupo convidado desta final do Premio NARF, Deni Jures. Un aplauso para Luis Pardo porque leva toda a noite facendo esta gala que gracias por acompañar e por ser tan bo conductor, así que moitas gracias. Primeiro premio, gañadores desta edición deste ano do Premio NARF. Carabela.